Son 100 medidas que eu vou resumir en 12 ou 13 bloques. Non? Unha das primeiras que aparece aquí é a promoción da necesidade de consumir produtos galegos. Cir, é moi difícil manter o actual nivel de emprego, o actual nivel de produción do noso país, se non temos a conciencia da importancia que é producir é consumir os nosos propios produtos. Outro é un plan de desenvolvemento industrial que garantice o que é o peche dos ciclos produtivos aquí no noso país. É, é vital que Galiza non se convirta simplemente nun país que exporta materias primas. No, aquí hai que transformar as materias primas porque iso é o que xenera realmente emprego, iso é o que xenera valor engadígado e é o que facilita o desenvolvemento económico do noso país. Outro conxunto de medidas é todo o que ten que ver coa empresa pública e a creación dun Instituto Galego de Empresa Pública. Xe, en reiteradas ocasións vimos dicindo a importancia que ten o tema do sector público, a nivel de servicios sociais, pero tamén a nivel de industrial ou a nivel financeiro. As caixas de aforros teñen un peso importantísimo na nosa economía aquí en Galiza. Fálase de, de que máis do 40% non, do aforro moves a través das, das caixas, do que hoxe é Nova Galiza Banco. Pois ben, unha vez que está nacionalizada, nós o que estamos a reivindicar é que non se privatice, que pase a titularidade da Xunta de Galicia e que realmente se convirta nunha entidade pública que apoie o noso tecido productivo e nos axuda a salir da crisis. É que non actúe cos criterios especulativos que actuou a actual, as anteriores direccións das caixas de aforros, nin actúe cos criterios especulativos cos que van a actuar aqueles que compren Nova Galiza Banco. Das 35 horas é unha reivindicación histórica do movimento sindical. É dicir, nun momento en que temos maior capacidade de produción e de xenerar riqueza, en vez de ter menos tempo, ou en vez de ter máis tempo libre, resulta que cada vez temos que facer máis horas de traballo. Non? Entón, iso atenta contra a propia dignidade da nosa vida, Pero, ademais, é que difui culta enormemente a creación de postos de traballo. Nos reivindicamos que, na medida en que hai máis capacidade de produción e de xenerar riqueza, os salarios hai que incrementalos, porque ento, eso, entre outras cousas, vai favorecer o consumo, polo tanto, vai reactivar a produción e vai contribuir a que se xenere emprego. Forte incremento do investimento público e do gasto social, tanto en materia de infraestructuras, de mellora de servicios públicos e de investimento en I máis D. Cir, fundamental que nun momento en que hai unha caída moi importante do que é o investimento privado o que non pode ir acompañado tamén dunha caída no investimento público, porque senón levanos á situación na que estamos. Sabemos que, claro, para que isto sexa posible hai que incrementar os ingresos do Estado, pero entón hai que facer algo que non queren facer, e é unha reforma fiscal profunda. Aquí nos últimos anos tendeuse a reducir o que é o impostos diretos, os impostos directos, os impostos directos sobre pois sobre o IRPF, é dicir sobre os ingresos de cada un de nós, sobre sobre todo das rendas máis altas, os impostos reducironse os impostos aos grandes patrimonios, reducironse de forma significativa os impostos ao capital, reducironse de forma significativa tamén o imposto de sociedades nas grandes empresas para que as empresas que teñen centros de traballo no noso país paguen aquí no noso país, porque aquí dá esa circunstancia que hai moitas empresas, moitas das grandes empresas que teñen centros de traballo en Galiza, pero os impostos páganos en Madrid. Reivindicamos que se millore a cobertura, que se facilite a cobertura das prestacións por desempregos parados e paradas, pero unha das medidas que propomos é crear un salario de inserción laboral. Falamos de que como mínimo ten que ser o equivalente ao salario mínimo interprofesional con tendencia, ademais, de incrementar ese salario mínimo interprofesional até chegar ao 60% do que é o salario medio en Galiza. Outra das reivindicacións eh, importantes que recollemos aquí ten que ver ca creación dunha tarifa eléctrica galega. Sufrimos as consecuencias sociais e medioambientais deso, somos xeneradores de enerxía, pero despois non nos beneficiamos de nada deso. O noso que plantexamos é que se faga unha auditoría da débeda pública, polo tanto, toda aquela débeda pública que sexe ilegítima, que sexe ilegítima, é dicir, que sexe froito da especulación e que non este polo tanto, xustificada a súa existencia, que nos neguemos a pagala e esos recursos se dediquen precisamente a investimentos públicos, a xenerar emprego, a millorar a calidade dos servicios públicos. E reivindicamos tamén que co xunto con isto o Banco Central Europeo, en vez de dedicarle a prestar os cartos á banca privada ao 1% e pois comprar a débeda pública á banca tamén, pois pagando o 4, 5, 6 o que teña que pagar por ela nos mercados secundarios, pois non, o Banco Central Europeo a súa obriga é prestarlle ou comprarlle débeda pública directamente aos Estados e iso evitaría que se estuvese especulando por parte do sector financiero con esa débeda pública. O problema está en que hai que facer outras políticas económicas para que haxa crecemento económico e detrás do crecemento económico vai vir a creación de emprego. Se si non hai crecemento económico, non hai creación de emprego. Por tanto, o problema aquí non está no mercado laboral, non está nas nosas condicións eh, laborais, non está no problema das pensións. Non, non, o problema está nunhas políticas económicas que favorecen claramente os intereses do capital financiero en perxuicio da maioría.